O Concello de Noia traballa para ampliar o polígono industrial. Xa se iniciaron procesos como o informe de desenvolvemento económico e doutras xestións encargarase, o sea... Un dos polos máis destacados da economía de Noia é o seu polígono industrial. Sen embargo, hai tempo que non pode acoller a máis empresas pola falta de chan disponible. Para poñer solución a esta problemática, o goberno noiés está a realizar xestións con SEA, o solo empresarial do Atlántico. Temos que facer unha consulta á Xunta de Galicia e Deputación porque había unha diferencia de criterios respecto da disponibilidade dos terrenos, da catalogalización dos terrenos para poder desenvolver o polígono xa dunha forma directa, porque nunha documentación figuraba unha tipoloxía e noutra outra, e entón agora o que fixemos foi facer unha consulta que nós consideramos que era correcta e nos deron a razón. Co cal agora vamos a trasladar este informe ao XEA e eu creo que o XEA xa vai empezar a facer os pasos importantes para levar a cabo o polígono. Un primeiro análisis medioambiental, o análisis de desenvolvemento económico e de viabilidade xa está feito, eu xa o teño fai meses. Pérez afirma que o seguinte paso a dar é a redacción do proxecto. Intentar mirar a inversión. O polígono industrial é algo que non se fai nin en 15 días, nin un ano. Estos son proxectos, ao mellor, a 2, 3 anos ou demais. Pero, bueno, o importante que Noia, hasta ese momento, vai tirando co que temos, e aí sí que, como dixen antes, pode xogar un factor importante para a nosa economía, o turismo e o camiño, e a partir de aí, pois dentro de 3 anos ou así, que teñamos un polígono industrial como Dios manda, con empresas que xeneren emprego e creen alternativa económica noutros sectores que hasta ahora en Noia non dispoñíamos. O rexedor da Vila Noiesa sostén que o Concello ten unha situación logística e xeográfica moi destacada. Que pode ser crucial para moitísimas empresas, sobre todo de distribución, de logística, como estaba dicindo, dada a situación xeográfica. Está a un paso de Santiago, é a porta da ría de Muros Noia e ten unha comunicación relativamente aceptable e estreita tanto con a Rosa Norte como con a Costa da Morte. É dicir, para calquera empresa de logística e distribución, que hoxe son as que están funcionando e pegando forte, creo que é unha ubicación perfecta. Se lle damos a posibilidade de instalarse aquí, creo que non habrá duda en que veñan. A idea principal é traballar en ampliar o actual polígono industrial de Noia. Unha ampliación de 150.000 metros cuadrados, o sea, é unha ampliación para crear un polígono de verdade. Hoxe temos un poligoniño temos, pero daquela sí que poderíamos empezar a falar xa dun polígono dunha dimensión considerable. Apunta que hai demanda de chan en Noia e iso traduciríase na creación de numerosos postos de traballo no municipio.